Esta era a imaxe esta mañá no porto de Aguiño, nin rastro das embarcacións chegando á terra para descargar o seu produto. Igual na lonxa, pechada a cal e canto e sen subasta despois de que a confraría decidira paralizar a actividade de xeito temporal ante a caída dos prezos. Este luns, última xornada na que saían a faenar, constataron o que xa viñan observando a pasada semana, o desplome das cotizacións por baixo dos mínimos establecidos. O ourizo sí xa planteamos e nos adiantamos un pouquiño a este problema bueno, xa pusemos uns precios mínimos acerca do ourizo bueno, tal e como desconfiábamos ou esperábamos, pois baixou o precio mínimo que tiñamos posto entón tuvemos a semana pasada prácticamente que pechar o que a actividade toda a semana. Esta semana pois foi máis do mismo ou peor, porque fomos o luns, baixou dos precios establecidos que tiñamos para non tirar nin co produto nin co mercado e ao final pois cortamos toda a semana. Era algo que sabíamos ver, o resto das especies pois aquí na lonxa pois xa nada, porque tiñamos solamente a meixa roja, o cal tamén baixou dos precios mínimos que lle puséramos e bueno, tivemos que pechar o resto da semana sin actividade na nosa lonxa tamén. As perdas derivadas destes días de inactividade non son o que máis preocupa aos profesionais. Peor é a incertidume ante o futuro a curto plazo do seu medio de vida. O que é a preocupación é a incertidume de que non sabes realmente cando vai acabar isto. No meu caso, eu falo sempre por a miña xente, non lle preocupa realmente como cando hai mal tempo, non lle preocupa que ten que pasar unha semana ou dúas na casa sin traballar. Pois nós non queremos axudas de ningún tipo, nós o que queremos é traballar. Pero claro, cando hai esta incertidume, como che digo, de que non sabes cando vai acabar isto, polos medios tampouco che asegura, nin che din nada en concreto de cando vai acabar, nin en Madrid, nin en ningún lado, entonces é cando che trasladan esa incertidume, non sabes que vas a facer. As dificultades económicas únense aos riscos sanitarios nunha actividade como o marisqueo, na que non é doado manter a distancia de seguridade. Porque aínda que as lonxas están cas súas precaucións e co que teñen que según a normativa, aínda así este é algo incontrolable, por decirlo así. E a xente que está entre eles están a traballar xuntas no marisqueo, cando chegas aquí á lonxa, aunque formes algunha cola, hai un contacto máis directo que en outros sitios, entonces eso por un lado, por a seguridade, e por outro lado tamén claro a economía, porque a economía non podemos contar isto o que vai a pasar e o que vai a suceder, entonces a xente, como che comentei antes, cando pasa un tempo largo e ven que non lle dan solucións, entonces pues, temos que ter unha axuda de que vamos a vivir e de que vamos a comer.